As primeiras carreras fixeronse en Abelleira. Despois, Gerente axudou a facelas aquí en Esteiro. Gerente carpinteiro e fai moi ben as carrilanas. Gerente é unha persona moi importante en Esteiro. Sempre, cando hai a festa de carrilanas, sempre vai xanelas e sempre colabora nas carrilanas e sempre fai carrilanas a nivel máximo. Gracias a Gerente temos un museo onde se poden ver todas as carrilanas. E tamén temos, gracias a ele, temos as festas máis divertidas do verán. Gerente é o artesán das carrilanas. Fai auténticas obras de arte. Gerente carpinteiro e fai carrilanas no seu taller. Eu conozco moi ben a Gerente. Fai as mellores carrilanas do mundo. Ten 88 anos. E as súas carrilanas son máis boas que non se rompen. E baixa unha carrilana das lentas. E a carrilana que baixa a Gerente é o caballo. É de madeira. E a do caballo vai nas lentas. Gerente é moi tío e fai carrilanas para que monte nelas a xente. E todos os anos, este ano está facendo unha para min e máis para o meu pai, que baixamos sempre nelas e é moi guai. Gerente fixo case todas as carrilanas de Esteiro, eu nos que axudo a organizar a baixada das carrilanas. En Esteiro temos un museo de carrilanas. Fixo o Gerente e ali é onde fai as carrilanas, é a súa casa onde vive. Son moi bonitas, este ano está facendo dúas novas, eu vou baixar nunha desas. Gerente é un señor que fai carrilana e monta nelas todo todos os anos.